dun Racing de Ferrol que dá unha sensación, van ter que pasar cousas neste parón. Non o sei. 13 xornadas sen gañar, un punto dos últimos 18, dá a impresión de que consegue marcar, pero sempre se ve aí a fragilidade do equipo. Adiantou Armental diante do Raio Majadahonda e na primeira metade o Raio Majadahonda conseguiu darlle a volta. Bueno, ben é certo que estamos falando dun dos equipos... O terceiro clasificado. Sí, o terceiro clasificado. Ano pasado xa fixo o playoff de ascenso con xogadores pois como Carlito, o que dicía antes Luisito, xogadores que aquí son descoñecidos, non nos son a Carlitos, non nos son a Chiqui... Sí, pero eu a Carlitos quixo non fichar, e non podes, Ese é o problema, que non teñe moito nombre, pero é un futbolista ali moi cotizado. Vale, este rapaz, bueno, pues, alégrome moito por él porque tuvo unha enfermedade complicada, superouna, a verdade que me alegro por él porque é un rapaz super veloz e tal como xoga o Majadahonda, pues, vai ao dedillo. Pois aí estamos vendo a desgraza do Racing de Ferrol, cando ven unha ven en todas, gol en propia porta de Nano. Non sei se te incomoda falar da situación agora mesmo do Racing, Luís. É que eu non estou para falar do Racing, que a situación que teño eu, o único que lle desexo toda a sorte do mundo, pero bastante teño con meu. Ti explicaste que o Racing só gañara un partido na casa. Bueno, pero é que, Gustavo, o fútbol é tan complicado, con nombre non gañas, nin o que gañas é a base de traballo, e hai equipos, temos o caso do Rápido de Bouzas, que nadie contaba que o Rápido de Bouzas fose estar aí, bueno, pero o Racing ahora está nunha situación complicada como a temos nós e como hai outros tantos equipos, non? E ante esas situacións, o único que che queda é abaixar as orellas e traballar, nada máis. Pois aí temos última oportunidade, Racing que volve a perder. Fastidiado, sobre todo porque es una semana más donde no conseguimos ganar, pero creo que evidentemente el resumen del partido son dos errores garrafales que nos hacen perder el partido. De mañana ahí se afrontan unas vacaciones y supongo que ahí es el momento para hablar de todo y para intentar pues que cambiar, darle un giro a la situación para que esto pues se pueda sacar hacia adelante.